miña especialidade son as canas de bambú. Benvidos ao meu taller. Benvidos ao meu santuario, ao meu reducto de paz, onde paso moitas horas para conseguir facer isto, que leva un lote de horas de traballo. O bambú que utilizo é o bambú de Tonquín. Por que utilizamos o bambú de Tonquín para as canas de pescar? Pois porque o bambú de Tonquín ten moitísimas fibras de potencia na corteza, que é o que ao final utilizamos para facer as varillas da cana de bambú. E, bueno, eu como galego, pues, lógicamente, tratei de facelo con bambú galego, que é exactamente igual de grosor, pero non ten as mesmas fibras de potencia, co cual a cana é moitísimo máis blanda e tende a coller forma curva despois de lanzar unhas cuantas veces como pode ser unha xornada de pesca. E por que evolucionou de diferente maneira? Porque na zona de Tonquín, en China, o bambú está nunhas zonas de fortes vientos, co cual ten que adaptarse a eses ventos, a soportar esa carga de vento, facerse moito máis elástico, pero sin chegar a romper. Entonces, de aí que evolucionara de distinta forma o resto dos bambús. Bueno, pois para chegar a facer unha cana de bambú, primeiro hai que contar con bambú. A min o bambú chégame así, porque é un tubo de bambú totalmente rígido, que é imposible pescar con isto. Por lo cual, o primeiro que temos que facer é cortalo, neste caso en dúas mitades, e de aquí ir sacando as varillas que logo van dar forma a nosa cana, que serían estas varillas. Unha vez que temos xa as varillas cortadas, os nudos aplanados, toca cepillalas para darlle esa forma triangular para que a nosa cana se convirta nun hexágono. Para o cual temos que ir cepillando varilla a varilla hasta convertirlas nun triángulo equilátero para que encaixen entre sí. Pois despois de moitas horas de cepillado, para conseguir que os triángulos encaixen entre sí de forma milimétrica, cos 60 grados requeridos para formar o hexágono perfecto, e procedemos ao seu pegado, ao seu encolado, para o cual hai que atalas para que exerzan a mesma presión as varillas unha sobre a outra e poder conseguir un resultado óptimo para que a caña sirva para pescar. Á izquierda vemos que están as varillas sin encolar todavía, están sin darlle o acabado final, e á dereita xa vemos as varillas encoladas do que será este tramo da cana. E recordamos, son 6 varillas por tramo, o sea, unha caña normal de troita sería pues, 2 tramos con un punteiro de repuesto. Estamos falando de 18 varillas que habría que cepillar, quitar nudos, alisar e pegar. Unha vez que temos as seccións da caña listas, xa encoladas e limpias para poder traballar con elas, toca colocar os conectores, os enchufes. Eu utilizo os de níquel plata, que son os máis resistentes, son os que menos se oxidan,
que son os que lle dan un poquinho máis de protección a esta zona de enchufe, que é a que sufre moito máis estrés a hora de lanzar que a caña, non? Despois desto, unha vez encolados os enchufes, o que resta é empezar co chollo bonito, co traballo bonito, que é anillala e darlle a personalidade, a personalización que cada pescador quere para a súa cana. Bueno, pois xa estamos no banco de anillado, e o que toca é poñerlle o fío ás anillas. Utilizo o fío de seda porque, bueno, unha por tradición, non? E outra porque é o fío que máis me gusta para que máis se merece unha cana de bambú artesana. Empezamos entonces, sujetamos o fío e empezamos a anillar. É moi importante ter en cuenta que o fío ten que quedar perfecto, o sea, non vale que queden as estrías separadas, non vale que se vexan huecos entre o fío, porque é seda, unha vez que mollemos co barniz, nos vai destacar tanto todo o bo como a todo o malo. Unha vez chegados a este punto, xa está o anillado barnizado, xa ten o color final que lle vai a quedar a cana. E en cuanto a colores favoritos, pois cada pescador é un mundo. O sea, temos desde verdes, ocres, naranjas, rojos, e sempre le pode levar algún detalliño metálico, como neste caso, que leva ese anillado en ouro. E, vamos, cada pescador é un mundo, e isto está para que cada un personalice a súa caña como máis lle guste. Unha vez que temos xa as anillas pegadas, toca darlle forma ao mango. Poderíase facer con un torno de madeira, pero son demasiado artesanal. Unha vez encoladas as seccións de corcho, o que toca é darlle forma ao mango. Unha vez que temos a empuñadura xa preparada e adaptada á nosa man, toca encaixala no que é o blanc de bambú. Con lo cual, hai que ser moi meticuloso, porque ten que ser un axuste perfecto, non poden quedar holguras, entón hai que facelo con moita calma a base de man. Bueno, e agora toca barnizar. Para barnizar eu utilizo sempre barniz al agua. Por qué? Porque me parece moito máis limpio, moito máis ecoloxista, moito máis con moitos menos contaminantes que o barniz de poliuretano normal, e aparte ten as mesmas cualidades, non? Entonces, o proceso trátase de sumergir o que é o blanc nun tubo cheo de barniz, e unha vez aquí ir extraendo despaciño. Eu fago sempre con un torno moi lento que teño para poder extraer a caña e que quede como un cristal. E agora toca personalizala. Eu na miña caña, todas as cañas levan a súa marca. A miña marca é Susubilar, que é o que escribo sempre nelas. A parte de poñer a medida, os tramos e a línea para que se utilice esta cana. E por outro lado, como galego que son e amante do Anllóns, sempre vai un versiño do himno galego do noso Pondal. Bueno, pois para que vos fagades unha idea, todo o que acabades de ver en estes 10 minutos de resumen, levaba aproximadamente unhas 100-120 horas de traballo.
quere decir, eu para as varillas, pues, desde que empezo unha varilla hasta que termino, suele levarme aproximadamente unha hora, non? Multiplicamos por 18, son 18 horas de solo de cepillado para deixar as anillas perfectas para encolar. Logo os tempos de secado, está tamén o curado do pegamento, que son 24 horas mínimo, e logo as mans de barniz. Cada man de barniz hai que deixala curar as 24 horas para despois volver a lixar esa capa de barniz para que siga quedando plana e darlle outra. Leva aproximadamente unhas 8 capas de barniz cada cana, con lo cual seguimos sumando horas de traballo. E o tema das empuñaduras, pois tamén me leva un par de horas desde que selecciono o corcho e teño cortado, pois un par de horas de torneado, de encolado tamén, cos seus tempos de espera correspondientes. Os portacarretes exactamente igual, desde que seleccionamos a madeira para facer un bo portacarretes hasta os anillos para sujetar o carrete, todo eso leva un traballo tedioso e agradecido, sempre é un traballo agradecido porque sempre acabas tendo a cana que ti queres ter na man, feita por ti. E se decimos os montadores de moscas que non hai maior orgullo que pescar con unha mosca que fas ti, os de cañas decimos exactamente igual. O sea, si pescar coa tua mosca é maravilloso, si pescas ca tua mosca encima ca tua caña, é o máximo. E non vamos a renegar do carbono, efectivamente. E ten moitas máis prestacións, moito máis lixeiro, e tes acción que ti queiras nunha gama amplísima, pero bueno, lín hai pouco nunha entrevista a un montador de canas que lle había feito un entrevistador que non tiña moita idea do que era o bambú, só había pescado con canas de carbono, e deixoulle probar unha das súas canas e acabou dicindo que para ir a pescar a un embalse ou para pescar a ninfa vai seguir utilizando o carbono, pero que recomendaría que todo pescador, polo menos unha vez na vida, neses atardeceres de sereno, pescara con a cana de bambú. Por que o bambú? Pois, se hai 200 anos se utilizaba o bambú para pescar a mosca e hoxe en día se sigue tendo esa atracción por el, pois é porque o bambú é místico, é algo que está innato en nós, é un ser vivo. O bambú constitúe unha religión, hai que pescar ao menos, como decía este pescador, unha vez na vida con unha cana de bambú. pai, un gran pescador de cebo, e levoume a pescar con unha cana sin carrete, simplemente atado o sedal na punteira, ao meu río Jones,
e ali pesquei a miña primeira troita. Foi, lóxicamente, un gran triunfo para min, que vía como o meu pai se cansaba de pillar troitas e eu non era capaz de enganar ninguna. Hasta que fun, como me decía él, hai que ler o río. E fun aprendendo poquinho a pouco. O Anllóns. O Anllóns é o río da miña vida, polo que levo peleando, polo que creei a Sociedade de Pesca para intentar que os nosos ribereños teñan un río na beira da casa en aceptables condicións para poder pescar sin ter que desplazarse, que lle sea gratuito. E a verdade é que a auga do Anllóns corre polas miñas venas. Levo 15 anos sendo presidente desta sociedade de pesca e síntome orgulloso. Hai veces que tes baixón porque non ves relevo xeracional e a xente se volve un pouco máis apática. Tivemos esta pandemia que nos separou un poquinho a todos, pero cando me dan eses momentos de baixón penso na miña idea original, por que creamos esta sociedade de pesca, e volveme a dar ganas de seguir loitando por ela. Cando falamos de pesca a mosca en esencia pura, nos veñen á cabeza imaxes de Alaska, Escocia, Islandia, e non sabemos o que temos na casa. E en calquera concello de Galicia ten como mínimo un par de regatos, ríos na beira. Olvidados, da man de Dios, moitos deles. E temos kilómetros e kilómetros de río suficiente para convertir a Galicia nun paraíso de pesca. Nos ten que unir o que nos gusta, nos ten que unir a pesca. Cada un pescará a súa maneira e terá as súas ideas, pero a base común sigue sendo a nosa calidade das aguas, o cuidado dos nosos ríos e a pesca das nosas troitas. Non o entendo, non me colle na cabeza. Volvo a repetir, e temos que centrarnos no que nos une, non no que nos separa. Para poder conseguir algo, poder unirnos todos, porque todos ao final temos o mesmo objetivo común, que é poder pescar. Sin uns ríos limpios non hai troitas, e sin troitas, nin reos, nin salmóns, tampouco haberá pescadores. Un enorme orgullo. Acabo de renovar hai pouquiño a carta de artesán, me enche de orgullo poder decir que pertenzco a esa gran, non sei como decir, non sei como explicarlo, a esa gran cultura de pesca que hai no noso país, que se leva facendo desde hai tantísimo tempo e que polo menos teña un recoñecemento de que as cousas que facemos en Galicia tamén as facemos ben. Pois a mí me dá a impresión de que nos estamos agarrando a un fío moi fino. E os pescadores que quedamos. Vemos efectivamente que todo eso baixou moitísimo, o número de as contas están claras. É mirar as licencias de hai 20 anos, o número de licencias que había en Galicia, que chegábamos aos 100.000 pescadores, e ver os que hai agora, que non chegamos a 30.000. Algo está pasando, algo se está facendo mal. Por parte do colectivo de pescadores, pois quizás esas discusións que non levan a nada, por cousas efímeras e por cousas banales como son as modalidades de pesca, cada un ten a súa, e nos estamos perdendo o resto. Concienciar os nosos chavales que veñan detrás, enseñarles a pescar, que é o que nos debe de importar realmente para que sigamos coa nosa tradición de pescar. Dos grandes, para min os máis grandes. Emilio Suárez debolle todo o que sei en canto a bambú, yo debo a él, a súa paciencia infinita. Chegamos a ter discusións porque el intentaba explicarme como había que facer realmente, eu pensaba que había atallos, non existen atallos. Que bárbaro, que bárbaro. Emilio para min é o máis grande. Roberto Col, Dios mío, deseando velo,
desexando poder falar con el, e teño na miña colección de libros de pesca a mosca e de montaxe de cañas as súas obras, e me parece un lujo telo conocido e ter falado con el e seguir os seus consellos, que sempre son sabiduría. Eu descubrino tarde, he de decir que descubrino tarde e me enganchou moitísimo. O sea, eso de ter independencia total, verte no medio dun encoro pescando, ca túa lata de Coca-Cola, o teu bocadillo, no? Iso non hai cartos que o paguen. E debo ao meu amigo Tomás, que foi o que me dixo, súbete aí e patea. E dende aquela tive unha temporada de medio abandono por unha tendinite nunha rodilla que lle botei a culpa ao parrulo, pero estive 2 anos sin pescar con parrulo e volveume, se non foi o parrulo, pum, pois volvín a enchar o parrulo, hai que ver o río o embalse, en este caso o encoro, desde esta perspectiva. A Alaska de España, o sea, que se valore o que temos un ríos limpios en condicións, que as autoridades e os organismos competentes se metan nos miolos, que o río non é unha canle de agua que vai dar ao mar e xa está, e se nos quitamos os pescadores de encima que están molestando ainda encima, mellor, e non, ese non é o camiño. O río é a fonte de vida, a agua é un elemento indispensable para a vida, é un elemento finito, o sea, hai a que hai, non hai máis agua, non se vai a crear máis auga, e temos que cuidala, porque é a nosa fonte de vida. Madeira, e aí hai moita presión. Pois aí reduces un poquinho para os estrés. Claro, que pasa? Cando faz, pois non che gusta. Voulle facer un pouco máis ancho aquí, sempre hai que facer outra. Ao final faz dúas. Fan dúas, ou tres, ou catro. Canseime de queimar o bambú, Bueno, pois moitas gracias por vir hasta este meu taller en Laracha. É unha pena que non haxa máis montadores de bambú cos que poder compartir experiencias e coñecementos e experimentos que tamén hai que experimentar. Pero bueno, tedesme aquí, tedes a vosa casa, cando quirades pasarvos, estades todos invitados. Somebody love me like she does. Ooh, she does. Yeah, she does. Don't let me down. Don't let me down.
Don't you know it's gonna last? It's a long night forever. It's a long hot road past. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. From the past and that she really done. Oh, she done. She do me good.